Alumnos do Colexio Macías Picabea de Santoña en Cantabria e do Centro Rural Agrupado Río Tajo da localidade toledana de Alcolea de Tajo conviven estes días en Boiro con escolares do Colexio da Banqueiro no marco dun proxecto de agrupamento de centros educativos promovido polo Ministerio de Educación. Puxose en marcha este curso entre os 3 centros participantes e tras un primeiro encontro en Toledo tocoulle agora a quen dá Boiro. Xuntamos os 3 centros e decidimos iniciar un proxecto en común. Básicamente uns traballos que facemos a distancia pero mesturados con convivencias, que ao final é o que se busca. O que se busca é buscar que os nenos vayan a outros sitios, coñezan outro tipo de costumes, outras culturas. Os escolares tiveron ocasión de disfrutar dun amplo programa de actividades ao longo de toda a semana, dende visitas culturais que mesmo incluíron un treito do Camiño de Santiago ata actividades deportivas e de lecer que contribuíron a facer aínda máis enriquecedora esta experiencia. Estamos haciendo muchísimas actividades en grupos, estamos conociendo a mucha gente nueva, súper bien. Pues muy guay, he hecho unos amigos. Lo que más me ha gustado ha sido la piragua o el remo. Estos días me lo estaban pasando muy bien, haciendo actividades. Pues la verdad que lo estoy pasando muy bien, me lo estoy divirtiendo mucho con los niños de Boiro y de Santoña. Tras compartir estes días nos que conviviron as 24 horas acampando todos xuntos no centro escolar, hoxe tocou despedirse. Xa coa equipaxe lista tiveron aínda tempo de participar en varios obradoiros durante toda a mañá e disfrutar dunha comida conxunta na que os pais dos nenos boirenses elaboraron produtos típicos da gastronomía galega. E hoxe, para rematar, temos 4 talleres onde van rotando todos os alumnos, un taller de baile galego, porque teñen que conocer a nosa cultura, e máis están disfrutando moito del. Outro é de expresión corporal e clown. Temos un xogo de brilé, que é algo que non están acostumados a xogar os de fora. E hoxe trouxemos a Compostela Esgrima, que nos está facendo tamén unhas clases de esgrima que están aquí ao fondo. Sen embargo, a despedida de hoxe non é un adeus, senón máis ben un ata pronto, posto que volverán verse no último dos encontros proxectados, que terá lugar a finais do próximo curso en Santoña. Poderán, entón, seguir forxando os fortes lazos de amizade xurdidos grazas a esta experiencia, que de seguro perdurarán de por vida. ¡Nos encanta Boiro! ¡Viva el Cole da Banqueiro!